ao ano 91 para estudiar filosofía e letras, a rama de filoloxía na especialidade de filoloxía, e xa naquel ano, pois, don Xesús Taboada Chivite está dando no ano 71 conferencias, congresos e asistindo por toda España, pois non sei, ese mesmo ano concretamente ao segundo congreso de artes e costumes populares de Córdoba ou no congreso nacional de arqueoloxía de Jaén, en fin, que lóxicamente eu nin coñecía a don Jesús, nin coñecía en ese momento, no ano que eu chego, no ano 71, conocía a Ben Xosei. Un ano despois, o ano 72, si coñezo a Ben Xosei, na caseta da Feira do Libro de Madrid, no Retiro de Madrid, onde se ven celebrando a Feira do Libro desde fai moitísimos anos, e eu me achego, como fixen despois de chegar a Madrid todos os anos, dit sempre a Feira do Libro e de estar en contacto con todo o que Galicia acontecía en Madrid, pois me achego aquel ano seguinte a eu chegar a Madrid a caseta e me atopo ali con un home que era Ben Xosei, que era o que representaba, digamos, o que dirixía a caseta por parte da Editorial Galaxia, que é a que levaba todas as novidades de Galicia, e me achego ali, compro, lembro ben o libro de Cousas e Retrincos de Castelao, e nesto que falo, xa me presento con Ben Xosei, e me dice, bueno, pois tú donde eres? Despois de haberme presentado e non sei que e tal, home, pois eu son de Ourense mesmo, non nací en Ponte Barxas, pero acabo de chegar de Verín, vivín en Verín moitos anos, coño de Verín, pero si de ali é Xesús Taboada Chivite. Digo, sí, sei quen é, porque é o cronista oficial da vila de Verín. E efectivamente, e xa me empezou a falar da súa relación un pouco con Xesús Taboada Chivite. Despois de Xesús Taboada Chivite, lembro que empezamos a falar de Otero Pedrallo. Se sorprendeu de que eu fixera esa entrevista que antes vos mencionaba, Otero Pedrallo, sendo un adolescente de 14 ou 15 anos. Tuve ese atrevimento de mandarlle un cuestionario a don Ramón Otero Pedrallo, un rapaz de 14 anos no seminario, e mandar unha carta, un cuestionario para que me conteste aquelas inquedanzas que eu tiña culturais, literarias e de outro tipo, hasta religiosas, porque lembro que unha das preguntas que debeu ser a que motivou o secuestro da carta era: e don Ramón, e usted que opina del empleo de la oración del rosario? A carta debeu, que o cuestionario debeu, por esta pregunta eu lembro que debeu ser polo mes de maio. No mes de maio, nos centros religiosos se celebra o mes do Rosario, o mes de María, efectivamente. E entonces, puntualmente, aquela carta manuscrita longa de cuartillas de coa letra de don Ramón, lembro que nesa pregunta me decía: el rosario es una oración que si se hace de manera repetitiva no tiene ningún sentido. Claro, o rosario non é máis que repetitivo, porque Ave María, Ave María, Ave María, non sei cantas veces, cantas... E me contestaba eso. Claro, solo se me ocurre a mí sacar no claustro do seminario, pegar no tablón de anuncios as cuartillas de don Ramón para que todo o mundo se enterara que o rosario non tiña sentido. Madre mía, estaba dicindo un home profundamente religioso como era Otero Pedrallo, que se non se facía coa dunha maneira racional, pois evidentemente o empleo do rosario non tiña sentido ningún. Evidentemente aquela carta de don Ramón que a mí me mandara ao seminario, e que eu, antes de que se levantaran todos os alumnos e os curas, clavei no tablón de anuncios do claustro do seminario, en canto os primeiros, seguramente algún dos, o rector ou algún do prefecto, apareceron por ali e viron esa carta. A carta desapareceu do tablón de anuncios. E eu quedei sin esas cuartillas manuscritas
de don Ramón. É verdad que non descubriron que na colgara quen fixera esa entrevista. Pero, evidentemente, ese foi o meu... Sempre digo que a miña primeira entrevista da miña vida que eu fixen, fixen unhas cuantas, afortunadamente. E foi precisamente a de don Ramón, a primeira entrevista da miña vida. Despois virían outras, como xa dixen, con Socas, con outras, con a don Fraguas e con moita outra xente, pero evidentemente esa foi a nosa primeira conversa na caseta do libro, da Feira do Libro de Madrid do ano 72 con Benxosei. Benxosei era o rei da Feira do Libro. Ali estaba representando a galaxia, igual que estaba para moitas cousas en Madrid. Era un baixador da nosa cultura e, por tanto, seguimos a falar, coño, entonces, e onde vives tú? Pois vivo en Princesa número 37. Pero si vives ao lado meu, en Martín de los Heros, e somos veciños, pois vente pola casa. Coño, vente pola casa. Evidentemente, tomei a palabra e eu aparecín moi pronto pola súa casa, me recibín e coñecín a súa dona, a Isabel Algarra, que era unha muller pequeniña, pero inmensa de corazón, pequeniña de Jaén. Benxosei estaba casado con ela. E a partir dese momento de entrar na casa de Benxosei, xa foron todo confidencias, faladoiros con el, asistencia a actividades culturais que había no Centro Galego de Carretas ou na UNESCO, no Centro da UNESCO, ou en Zurbano, onde estaba Sargadelos, en definitiva, e sobre todo dentro da súa casa. A verdade é que iso foi no ano 72, un ano despois de chegar eu a Madrid, cando pouco despois, no ano 73 e 74, Benxosei tuvo unha afasia, unha especie de microinfarto que lle deu nunhas das festas do Apóstolo en Santiago, e perdeu a fala, perdeu o control. A partir do ano 74, Benxosei deixou de escribir, deixou de ter aquela actividade frenética que tiña en diversos campos, en diversas actividades, e evidentemente ele intentaba sobrepasar esa imposibilidad de comunicación que lle deixara o infarto. Entonces, pois eu me limitaba moitas veces simplemente a ir pola súa casa a subirlle do buzón de correos el diario La Región, o que estaba suscrito, a pesar de ser colaborador de La Región, o que estaba suscrito, e xa con esa insuficiencia comunicativa que tiña, eu chegaba coa Región, abríame a porta a súa muller Isabel Algarra, en canto vía, me vía a min e vía que lle levaba o periódico La Región, recibíame con un sorriso indescriptible, sin poder comunicalo. Bueno, foron moitas veces que nos demos paseos, como se verá, non sei se aí habrá despois alguna foto por aí, paseando por Argüelles, pola zona de Argüelles con él. Este era a portada do libro que estaba desvendo, que lamentablemente non vais a ir hasta Xaneiro, Benxosei inédito. E eu esperaba que estuvera hoxe o libro, pero non, as cousas das editoriais e dos cerres e os peches de exercicios e de non sei que e de final de ano fan que isto non este hasta Xaneiro. Bueno, non pasa nada, se irá o libro de Benxosei inédito en Xaneiro. Entonces, a partir dese momento, a miña comunicación con Benxosei é exclusivamente de tentar que sea nos momentos que eu teño con él e coa súa muller, que sea feliz. El estaba deseando salir da casa debido á súa enfermidade e poder pasear, tomar un café polo Paseo Rosales, por aí, por Argüelles e tal. Eu collía o meu brazo, íbamos dando un paseo por ali, volvíamos e tal, e xa cada vez que sonaba o timbre me decía a súa muller, creía que el xa se levantaba do sillón, cada vez que sonaba o timbre da súa casa, xa se puña a gabardina, sabendo que iba, era o momento de sair da casa para sair de pasear. Bueno, por tanto, o que estaba intentando reconstruir ou relembrar era un pouco a primeira vez que eu falei con Benxosei de Taboada Chivite e de Ramón Otero Pedrallo, fora ali nese sitio. A partir daquela, pois,
Xesús estaba gachevite e evidentemente estaba unha actividade frenética naqueles anos. Os dous evidentemente habían participado en multitud de iniciativas, os meses de verán, como sabedes, eran os que utilizaban tanto Benchosei como Cuevillas, como Xocas, como a catalogación dos castros, por exemplo, unha cousa que precisaba ademais de ter de varios días, de 15 días para os desplazamentos, e había que aproveitar ademais as vacacións e o bo tempo de verán, pois para subir aos outeiros e medir as coroas dos castros e todas esas cousas que compartía, non? Era unha colaboración que atinguía moitos outros aspectos, moitos. Sobre todo, os unía a todos os homens daquela xeración nunha colaboración constante, nunha preocupación constante, un se preguntaba si Cabanillas, lle preguntaban a Benchosei si andaba por ali Ramón Piñeiro en Madrid, que lle dixeran que andaba por ali e non sei que. Benchosei coordinaba as emisións na BBC de Londres dun programa para galegos desde Madrid, as colaboracións nas revistas de ultramar, as que sempre lle pedían os Botero Pedrallo, todos os de... Exactamente. E todo eso nos amosa un pouco, todo eso aparece no reflexado nesto, no que tedes aí a correspondencia, as cartas de todos estos homes, e concretamente tamén nas cartas de Taboada Chivite. Hai referencias, unhas 4 cartas inéditas que incluyo de Taboada Chivite no libro de Benchosei, entre as 70 cartas, insisto, manuscritas, inéditas, desde Otero Pedrallo hasta todos os que tedes por aí, aparecen no libro 70 cartas. Das 70 cartas, como decía, 4 corresponden a Taboada Chivite, que son as que aínda non se coñecen. Hai moitas máis que non se coñecen, pero das que eu dispoño, das que teño, pois, en elas, Xesús...